Mas que eso, a xente o que quere é ver os líderes políticos facer as súas propostas, debatir democrática, civilizada e educadamente, e así, a través dese debate, que a xente poda sacar conclusións e tomar a súa decisión despois democráticamente. Por eso, cando a Televisión de Galiza convocou un debate hai ben poucos días, eu fun e non puxen condicións, porque non se pode por condicións, porque o meu compromiso non é que as outras forzas políticas, é que a xente, e a xente quere ver ali os líderes falar, debatir, para poder tomar decisións. Agora hai unha segunda oportunidade. A Televisión de Galiza acaba de convocar outro debate para o próximo luns. Eu estarei, e espero que todos estemos á altura das circunstancias, porque eso é o que quere a xente. Ver e escoitar, falar con propostas. Estamos traballando no proxecto do Lago da Mina. Sabedes que no 2007 remata e hai un proxecto moi importante para encher ese furado de auga. Nosotros, eu personalmente, estuve visitando diversas actuacións que están facendo en Alemania. Concretamente, cando eu estuve ali fai 2 anos, había un lago funcionando, había outros 2 enchendo e había outro terceiro que estaban preparando. A mí gustaríame que todos vos puidera ir a Alemania para ver aquilo e o que significa. E iso queremos trasladarlo ás Pontes. Endesa, en ese sentido, está copiando das experiencias alemanas e penso que vai a ser unha actuación moi importante para a nosa vila.